E temos que falar en clave social porque, evidentemente, a actualidade manda. E temos esta semana que celebrar que a Asociación AGAELA, Asociación Galega sobre a Esclerose Lateral Amiotrófica, vai recibir, pero xa ten o galardón, pois unha das medallas Castelao, que se otorga en recoñecemento a unha longa trayectoria, nos decía a nosa seguinte convidada, a súa directora Vanessa García, que dende o ano 2009, neste caso, pois traballando a prol das persoas que teñen esta dura enfermidade do seu entorno familiar. A Gaela será unha das medallas Castelao deste 2025. Vanessa García, igual que o resto do equipo, ten que estar moi contenta. Directora, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días. Pois claro que sí, moi contenta e darvos as gracias por invitarnos. Para nos é un honor compartir con todos vos todas vos o que significa para a Gaela recibir a medalla Castelao. O galla Vanessa que todos os días, eu non digo todos os días do ano, con esta intensidade coa que tendes que sair os membros do equipo estes días nos medios, pero o galla esa atención os 365 días do ano, porque significaría máis axudas, máis recoñecemento e seguro que o traballo máis fácil, non? Sí, a verdade é que sí. Dende logo, esta é unha oportunidade para estar a voz, para decir que a ela existe, que está aí e que non pode seguir sendo invisible. E, por suposto, que non imos a parar hasta que se garantise unha vida digna e plena para todas as persoas afectadas. A pregunta é obligada, non? E que supón para a asociación ter recibido este recoñecemento? Por que é un recoñecemento? Pois mira, para nós representa moito máis que un recoñecemento institucional, porque ao final esta medalla é o reflexo dun compromiso colectivo, non? Da forza das familias, do legado de quen xa non están, pero que siguen de alguma maneira guiando o noso camiño e o traballo que facemos en Agaela, e como dicen antes, pois iso tamén é unha oportunidade para seguir visibilizando esta enfermidade e para seguir loitando porque todas as persoas afectadas podan ter na medida do posible a vida máis digna e plena. Imagino que chegar ata aquí, eu decía, pois en eso, como 16 anos, dende o ano 2009, non é fácil. Supoño que cando unha entidade arranca, ten un obxectivo, non, por diante, e cumplilo, e non pensa se vou durar máis, vou durar menos, todo o que poda. Pero xa a andaina é significativa, que leva a Gaela, e estes premios o que fan é recoñecer ese esforzo tan prolongado no tempo. Sí, a ver, a Gaela naceu no ano 2009, non? Daquela, o obxectivo principal era dar visibilidade á enfermidade, non? Acompañar na medida do posible a quenes a sufrían, pero facíase a través de traballos de voluntariado. Pouquiño a pouco xa se foi, digamos, profesionalizando, non? Agora mesmo estamos facendo un traballo que se centra en 3 pilares fundamentales, non? Que non só é o acompañamento ás familias, a visibilidade da enfermidade, sino tamén, pois, pola nosa parte intentamos dende a Gaela ofrecer todos os servicios posibles aos asociados. De feito, pola nosa parte, agora mesmo estamos ofrecendo orientación social, asesoramento e apoio na xestión de axudas técnicas, de servicios, e máis temos servicios externalizados con terceiras persoas ou entidades, non? Para sobre todo rehabilitación, axudar no fogar tamén, apoio psicolóxico e ademais de todo isto, gracias a doacións de particulares, empresas e entidades, dispoñemos dun banco de produtos de apoio que cos cales tamén podemos axudar as familias que o necesiten a que podan acceder a este tipo de produtos que son tan necesarios en algunhas fases da enfermidade. Ese banco que é pois un alivio moi grande para moitas persoas pois que precisamente de outro xeito mellor non podían acceder, co importante que é este tipo de elementos no día a día do colectivo afectado, non? Efectivamente, sí. Polas características da enfermidade, a medida que vai avanzando, é máis necesario que poidas dispoñer de determinados tipos de produtos, xa non só para, digamos,
autonomía persoal, senón tamén a hora de poder axudar os colaboradores a que a atención sexa máis sinxela para eles, non? Decíamos, acaba de recibirse, de saberse, non, que a Gaela vai recibir unha das medallas Castelao o día 28, creo que en Santiago, nos decías, non? O día 28 en Santiago, según teño entendido, no Parque de Bonaval vai ser. Bueno, e iso imagino que servirá para, decíamos ao principio, non dar como máis visibilidade a actualidade e as actividades dende sempre da asociación. Unha asociación que tamén comentábamos con Vanessa antes de empezar a entrevista, que xurdía un culleredo, nos costaba que era así, pero quixemos corroboralo con ela, e que, bueno, tamén para nós, para a culleredo e para a emisora, pois é un orgullo. O que pasa é que, como decía eu ao principio tamén, cando empezas non sabes a onde vas a chegar, e eso se chega con un traballo de día a día que hai moitas persoas detrás, non? Sí, efectivamente. Bueno, a ver, descalientar, por suposto, a figura da xunta directiva, das primeiras xuntas directivas, non, que tiveron a gran idea de formar esta asociación, e agora mesmo, pois, o equipo técnico que está na oficina, e despois, por suposto, tamén a colaboración de particulares, de entidades que están moi comprometidas coa nosa causa e que todas, ao final, todo este conxunto fai posible que a Gaela que siga adiante. Tamén, por suposto, o apoio das institucións tamén é fundamental e agora mesmo intentando medrar, intentando ofrecer máis e mellores servizos ás persoas asociadas e incluso, si en algún momento se pode, ofrecer servicios propios, non directamente desde a asociación. Sabemos que as necesidades son moitas e son urxentes, e o noso objetivo é poder dar unha resposta cada vez máis ágil e máis cercana e máis adaptada non á realidade das persoas que sufren esta enfermidade. E a enfermidade sigue sendo coñecida, porque cando se fala destas enfermidades aínda hai xente que dirá enfermidade desa rara non é, porque por unha banda xa é ben coñecida entre a poboación, entendo que sí, e ademais porque desgraciadamente pois cada vez saen máis casos, non? Neste momento como está a loita contra a enfermidade, e non só a loita, senón tamén os apoios e os recursos para o colectivo que a sufre? A ver, actualmente, os recursos cos que contamos principalmente son, non só as aportacións dos socios colaboradores e afectados tamén, sino, por suposto, tamén aportacións das administracións públicas, de entidades que nos axudan, aínda que non sexan a veces con aportacións económicas, que tamén, pero con outro tipo de servizos que prestan gratuitamente para poder axudarnos a visibilizar e a realizar actividades e campañas solidarias. Entón, básicamente estamos apoiados desa maneira, non? Por todo este conxunto de persoas e identidades. Estamos a falar con Vanessa García, que é a directora de a Gaela, que acaba de recibir, acaba de coñecerse, porque recibir a medalla vai recibir pois o día 28, como nos decía, pero será unha das entidades que se leve este ano a medallas Castelao. A xente como fai para contactar con a Gaela normalmente, Vanessa? Normalmente contactan connosco a través do teléfono de a Gaela, que, agora mesmo é o medio principal de contacto que temos, pero, si entran na nosa página web, tamén a través de un formulario de contacto que poden encher, pois tamén nos aí contestamos ou intentamos contestar o antes posible, non? A través do email.
E que mensaxe mandaríamos á xente que neste caso se pode atopar con a enfermidade, o seu entorno familiar, que moitas veces o decimos, sempre que hai unha persoa afectada por algunha doenza, o seu entorno tamén está afectado. Que mensaxe lles mandades dende a Gaela? Que o traballo vai seguir, e que isto dos recoñecementos está moi ben, pero que a asociación vai seguir aí como si nada, non? De algún xeito. Sí, por suposto. A ver, dende logo, cando chega o diagnóstico de ela, pois moitas veces pode chegar unha sensación, lóxicamente, de non saber que facer, de a onde acudir ou de que recursos hai disponibles, ou incluso como afrontar o día a día, non, desta enfermidade. Pero aquí, para contestar a todas esas preguntas, aquí estamos e aquí seguiremos e como dixen antes, pois intentando medrar e intentando ampliar e mellorar os servicios que ofrecemos. Vanessa García, directora da Gaela, felicidades por esa medalla Castelao, ben merecida, e moitas grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. Gracias de corazón a vos por axudarnos a dar visibilidade á enfermidade e, dende logo, por cada palabra e por cada xesto que se dedique a falar da ela, que é a verdad, para nós é moi importante.